Diego de Adego Cepado é a segunda xornada desta 20ª edición da Feira do Viño. Como foi a mañana xornada inaugural e como está indo? Esta segunda, pues bueno, antes de nada, eso, agradecidos pola acollida, estar super contentos de estar na nosa comarca, en Valdeorras, que, bueno, que ter a oportunidade de que a xente da zona conozca os nosos viños. O primeiro día foi, a verdad, bastante éxito, o sea, moita xente na xornada inaugural, e logo pola tarde tamén, pues, co ambiente tamén desa final da Champions que nos levou a que, bueno, a que a xente se acumulara por aquí tamén e que pudese probar os viños. A xente deu a ver a Champions realmente aquí a feira ou mentre estaban tomando uns viños? Sí, eu penso que foi máis ben que estaban aproveitando para catar os viños que temos e de paso pois botar unha ollada ao partido. Falábamos un cambio de data por mor do tempo, do calor e, bueno, non se pudo poñer un fin de semana máis caluroso. A ti que che parece ese cambio de data? Sí, bueno, a ver, ao final, bueno, son decisións, eu penso que tamén que, bueno, que a xente ao final ven, é certo que, bueno, máis enfocados hacia o verano, temos a parte do turismo que está pola zona que tamén interesa que a xente de fora coñezca os nosos produtos, pero, bueno, o importante quizás é disfrutar co viño, que a xente nos ubique, sexa a fecha que sexa, e que disfruten sobre todo do Godello de Valdeorras. Que referencias de Adego Cepado trouxeches aquí a feira? Pois, bueno, no noso caso trouxemos os dous viños xóvenes, o Cepado, Godello e o Mencía, e logo tamén algunha botelliña por aí hai dos máis especiais ou os máis limitados, que é a Finca de Besa e Finca Coronela. Bueno, por sorte, bueno, van funcionando ben no mercado, pero, bueno, trouxeme algunha botelliña para que a xente que lle interese o probe. Hai algunha esgotada neste sitios ou estades aí? Bueno, nas dos dous que che acabo de referenciar, Finca de Besa e Coronela, estamos aí cas últimas botellas, bueno, porque xa, como ben sabes, sacámoslo no momento idóneo para o consumo, e son viños máis especiais que requiren tamén dun tempo en botella, polo tanto, sacámoslo un pouco máis adiante. E, bueno, dos xóvenes, pois a verdade é que o Godello é verdade que dicen que está de moda, xa levamos tempo estando de moda, e agora, pois, bueno, o que temos que defender é que o Godello de Valdeorras, iso é o máis importante. Acabo de falar con Luis Padí, que está pola feira, sei que te vai a visitar, e non lo creemos moito de Valdeorras, que temos ese potencial, xa non potencial, esa calidad de vino, e, bueno, temos, bueno, ya me decía, temos unha propia que además sacamos, naceu aquí, e é lógico que outras denominacións a que hai a levar, pero sí, exacto. A ver, o tema é que, como ben dices, o autóctono de Valdeorras é o Godello, de toda a vida. É unha variedade recuperada. Eu entendo que as cousas ben feitas a xente as que ir a copiar, pero o único que non nos poden copiar é onde están as nosas viñas plantadas, o noso suelo, o noso clima. O sea que, por moito que queiran copiar, o Godello de Valdeorras é incomparable. Falando de plantacións, sei que tú levas máis a parte comercial, a parte de distribución, que teu pai leva máis a parte de plantación. Como está indo a colleita? Como estas lluvias, estes calores? Sí, pois a ver, bueno, xa levamos uns anos aí con vendimias moi tempranas en agosto, cousa do cambio climático, pero, bueno, este ano a verdade que libramos do tema da helada, non afectou, o sea que por ese lado xa é unha etapa menos de preocupación, pero sí é certo que o mes de maio foi un pouco inestable en cuanto a días de calor con días de auga e demais. De momento tampouco hai ningún tipo de enfermedad, a auga está ben, queda moito hasta que, como dice meu pai, hasta que a auga este dentro dos depósitos, pero moi ilusionados ca campaña que se prevé, a verdad. Fora de Galicia, qual é a zona onde máis está implantado os viños de Cemado? Onde é a zona que máis... Sí, pois a nos, a verdad que por suerte, no mes de noviembre xa estamos aí tiritando de non ter botellas, que iso é o mellor premio que se pode pasar, que a xente o probe e lle guste, non? Pero, sobre todo, mercado nacional, País Vasco, Galicia, por todo Galicia, e logo Madrid é un punto moi importante, e logo tamén estamos hacia as islas, a Canarias, que ao final a xente que o proba vai gustando, o sea que, bueno. Pues nada, Diego, como siempre, muchas gracias por atendernos. Este está cheo de xente, a plaza a estas horas da mañá, tamén da Busquevela. Gracias. Perfecto, eu animar a todas as bodegas a que participemos na feira, que isto hai que facelo sempre.